Ábrete, sésamo. Vente conmigo a un mundo chamado libro. Voar, cantar, soñar, viaxar sen moverte do sitio. Reír, sentir, subir, sufrir, vívese por dentro. Correr, temer, ceder, ser mente un laberinto. Paixón, tesón, acción, amor e coñecemento. Brillar, notar, citar, palabras ao vento. Mil vidas e destinos, estate moi atento. Concentración, dedicación e un forte sentimento. Retos, desafíos, poesía, movimento. Todo esto e moito máis en min atoparás. Son un conxunto de historias nas que ti podes participar e imaxinar outro mundo. Se non che gusta o que ves, os soños son o motor. Queres ser o meu hóspede, son un bico na mixela que expresa garimo, unha porta que se abre para ir outro camiño, unha historia interminable, cada paso en a letra, un papel con ideas que dá voltas no aire. Son o recordo dun amor esquecido, unha aperta de esperanza que se lle dá un bo amigo, unha estrela no ceo na constelación de signos lingüísticos, o atallo máis preto se te encontras perdido. Todo esto e moito máis en min atoparás. Se me ves a dañar, deféndeme D'Artagnan. Na Ilíada descubro a miña epopeia. Síntome como Paulo Coelho, un pastor sen ovellas. 20.000 leguas de un viaxe de acción e acabo máis illado que Robinson Crusoe. Ale vivo nun lugar de cuyo nome non me quero lembrar. Podo eu voar xunto con Peter Pan a nunca jamás. Vente comigo ao tren da fantasía. Hogwarts xa parada, lévanos a máis. Xa, abra a porta para ir directos a Narnia, con aventuras no camiño como na Odisea. Cada vida como un libro, todos temos unha historia, unha etapa, pero como todo bo entendido, a un libro non se lle xuzga polas tapas. A maxia hache traer a razón para ler. Un sorriso terá por compañía. Aburrido nunca vas a estar. Un fervor no sangre notarás. E unha aventura sen igual tendrás. Péchate, sésamo.